Esta obra me conecta moito cunha linguaxe, coa procura dunha linguaxe nova, no? E entón, pois, é seguir simplemente as miguiñas de pan que el está sementando, no? E entón, pois, o que fago é, pois, unha eclosión, unha apertura da obra a outros linguaxes a través dos espazos que Margarita Xirgu trae a través do seu recordo, nos que se ia a pasar a obra, non? E entón, pois, é o que fago, non? Paseo polo teatro, que é o primeiro movimento, nos lle chamamos movimentos, non? Por utilizar unha linguaxe máis musical, porque tamén está posta en escena, basease moito na idea de Lorca como autor, como casi do Renacemento, non? Un home que escribía, que pintaba, era máis coñecido naquela altura como músico, e entón, pois, debuxaba, quería eu facer esta posta en escena moi, moi pegada a este concepto de artista total.